min madriña, pero isto quedarame ben. Xo non apreta máis. Bueno, Fátima, benvida á miña oficina. Vai, a oficina que tes, min madriña. A min non sei se é o mellor sitio do mundo, pero a min gustame moito. Onde imos? Vente por aquí, non patines coas algas, Vale. Eu vou amarrándome aquí, non te Aí preocupes. está, moi ben. Emilio, e ti levas aquí, canto tempo levas agora facendo este traballo? Levarei 10, 11 anos. 10, 11 anos. Sí, así seguido, sí. Onde máis traballei foi no metal. Pero no metal chegou un momento que houve unha crisis grande, botaronme fora. Eu xa tiña 50 anos, entón pecamos co problema este do edadismo. Intestei frustrado, pero chegou un momento en que saliron os permes estes. E botei, pois, bueno, pois que xa levaba 2 anos de paro, íbaseme a acabar, e hasta ahora. E como é así, a modo resumen, a túa xornada? Oye, sobre 2 horas e media antes da baixamar e 2 horas e media despois da baixamar. E logo ir a lonxe a vender. Ali faz os lotes, escolles o marisco e a partir de aí xa vai a venta. Non apañei nada. Colleches, hai algo aí? Sí, mira, Esa é boa, esta é boa, máis é fina. Ajá. Este das caras, A que ver, digo. aguántacho. E esta habería que devolvelas ao mar. Esa hai que voltalas ao mar, sí. Tiroas, Tiras, por favor. van ao mar. Ala. Nós non deixamos de ser sector primario. Como sector primario dá igual que plantes patacas, que é un sector desagradecido. Casi eu analizo e penso que é peor a almexa porque é un artículo de lujo. Falamos da dureza deste traballo, que é o mellor e o peor desta oficina túa. A ver, o mellor é que son o meu propio jefe. O peor, quizáis, pois o inverno. Ao final temos que levar o plato de comida á mesa, non? E hai remuda xeracional? Non. A xente non está pola labor de meterse... Dá traballo isto, claro. E os beneficios non son... Entón, ao final, te das conta de que pasou o mes, ganastes, non sei, 600 euros, 700, te pos a descontar gastos. Non dá. Pero bueno, quedámonos con que ainda podemos levar un quiliño para casa.